Exactas, una chica con nosotros en prácticas, entonces para darle un poco de trabajo le pedí que me transcribiera las intervenciones de los plenos porque al ser públicas entendía que no había ningún problema, me las pasó hoy por la mañana, entonces no me dio tiempo a poner las actas, vale, entonces por eso no viene. Vale. Es que me mandó un correo por la mañana con las intervenciones, pero claro, por la mañana ya no me daba tiempo, aunque lo hiciera tampoco las ibais a leer, vale. Sí. Primer punto, pasamos ao segundo. Aprovechar o proceso do plan económico financiero do Consello de Gobierno do ano 2016 e 2020. Nas condicións que as secretarias un pouco por encima todos os días, máis que ser o plan económico financiero a COP, pois unha defensa de intereses, xa que deriva da diferencia de servicios son principales e non realmente problemas de exercicio en sí. Entonces, o plan económico financiero, medidas económicas non ten, simplemente ten un control de gasto nos exercicios 26 e 27, que probablemente eu quero ser bastante optimista, porque además a miña opinión creo que se retrasa no exercicio 26. Como ben explicou a secretaria, estaba derivado de aquelas subvencións que non se ingresaron a tempo das administracións e, aparte disso, dos incrementos salariales que tamén repercutiron no exercicio de a estabilización. Un pequeño desfase salarial a hora de estabilizar tamén que foron objeto de recito, bueno, tamén falaba do tema que acabas de decidir agora, da subida do salario, pero entonces entendo que o que pasou foi que non se fixeron, entre comillas, ben as contas, quer decir, non se axustou o presupuesto como se debía axustar. Como non se axustou? Claro, para ver este desajuste. O desajuste, a ver, normalmente as subvencións ingresanse en tempo e forma, as das outras administracións, vale? Nesta realidade, ainda que pasou en outras anualidades que non se ingresaron as subvencións en tempo e forma, non tiñamos o desfase de a regularización salarial da estabilización. Vale, entonces, o desfase son, creo que son 167.000 euros, se non recordo mal. Entonces, cando se unen as dúas coyunturas, pois crea un problema de estabilidade orzamentaria. Pero xa digo, o sea, foi un momento puntual e un exercicio puntual. Ainda que noutras anualidades tamén é certo que algunhas administracións non ingresaron as subvencións e aquí sí que xa se había pagado os traballos que se había realizado conforme a esas subvencións. Non é unha falta, a ver, entendamos que o presuposto sempre é un elemento de traballo durante a anualidade que se presenta pois o ano anterior para todo o ano e sempre poden surxir imprevistos, pero este imprevisto é de 100.000 euros, o cal non é un desfase, digamos, de 600.000 ou 700.000 euros. É algo que o Concello sí non cumple estabilidade, pero non lle repercute a súa liña económica normal. Sí, o período medio de pago cúmplese, aparte que temos un período de medio de pago por debaixo do que marca a lei, que eso tamén influye para que non teñamos que presentar ningún tipo de medida de control económico máis alá que o propio plan en sí. Por permiso de intervención que lle falaba ao momento. Simplemente para que quede claro. Y exponeros un ejemplo que yo creo que se ve mejor, porque los términos de estabilidad y regla de gasto, yo soy la primera que lo digo, que al final ejerzo como interventora, son unos conceptos un poco abstractos y que dependiendo de los ajustes que hagamos, a veces cumples la estabilidad y no cumples la regla de gasto y viceversa.
Vale, con respecto al reconocimiento de obligaciones contraídas en ejercicios anteriores, nos referimos a, por ejemplo, nosotros nos conceden una subvención, en este caso, por ejemplo, el plan único, que son 250.000 euros el presupuesto de ejecución. Nosotros ejecutamos esa subvención en el año 2016, por lo tanto, el gasto que yo reconozco en el ejercicio 2016 es la totalidad, 250.000 euros. Pero a mí la ley de presupuestos y el Real Decreto 500/90 en materia presupuestaria me exige que yo solo puedo reconocer ingresos por lo efectivamente ingresado. Vale, la Diputación a veces no ingresa todo el 31 de diciembre, entonces me ingresa a lo mejor, en vez de los 250.000, 100.000. Por lo tanto, yo tengo un gasto de 250.000 contra un ingreso de 100.000. Ahí se me crea un desfase en contabilidad. Vale. Y como ese ejemplo nos han pasado con bastantes subvenciones en el ejercicio pasado, no solamente de la Diputación, también el plan de mejora de caminos que yo recuerde. Entonces, claro, nosotros hemos ejecutado obras, pero los ingresos no han venido ingresados al 100%. Con respecto al reconocimiento de las diferencias salariales, claro, ahí es un gasto mayores. Yo no tengo ningún ingreso que me contrarreste ese gasto. El gobierno sube y la estabilización sube, pero yo no tengo ningún ingreso para poder contrarrestar ese gasto. Entonces, a mayores de lo que ya está presupuestado, yo tengo un 0,5% más, o un 1,5% más, o un 2,5% más en el estado de gastos. Y claro, yo no tengo ingresos para contrarrestar esa subida del 1,5. Luego, con cargo a ese remanente que tenemos, que es muy elevado. Y ese remanente que tenemos, que es muy elevado, cuanto más utilizas ese remanente, más incumples la regla de gasto y más incumples la estabilidad. En términos presupuestarios, que no es lo mismo que en términos de contabilidad nacional, ¿vale? Pero en términos presupuestarios sí que incumplimos. Entonces ese es el desfase y es lo que nos ha pasado en este ejercicio. Por eso yo digo en el plan que he elaborado que es un incumplimiento coyuntural, como ya lo dije en el informe de la liquidación. Yo entiendo que hemos incumplido por los expedientes de modificación de crédito. Bien, es cierto que eso lo veremos a lo largo de la ejecución del ejercicio siguiente. Un voluntario un debate sobre este tema. A ver, está claro que se incumpliu a regla, que facer un plan económico financiero, porque así o exixe a lei, e depois nas medidas a adoptar, eu non vou meter, nosotros vamos a hacer a vosa xestión, e o resultado esperemos que para a próxima vez, que na siguiente liquidación pues, se cumpla, non hai que facer ningún plan económico. Yo espero que sí, porque me ahorro hacer el plan. Que tamén espero que Pasamos sí, a que a votación. posición é esta. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado y ahora tenemos que publicarlo y colgarlo en la plataforma de recepción, ¿vale? De la OBED. Y después me imagino que habrá que pasar informes trimestrales y el grado de cumplimiento. Conseguimos. Tercero, aprobación se procede ao expediente de investigación de seguridade do camiño no barrio de San Lázaro. Claro, porque todos estes expedientes que no barrio con diferencias entre unhas familias, así por encima, no seu época, que estaba José María Pica, se ha oficiado un informe desde o Concello, donde, más o menos con todas as palabras que dicía, finalizaba que sí, que efectivamente lo había comprobado de que era público. Era público porque había lavaderos, había un paso de que pasentía, bueno, varios circunstancias. Non obstante, unha das partes non estuvo de acordo co que dicía o interventor secretario en ese momento e dicía non era xulgado. Efectivamente, foron ao xulgado e, bueno, chegaron a un acordo. E en ese acordo, pues, dice efectivamente que non é privado, que é público. Entón, bueno, en vista de sentencia e estos informes de Marta, pues, que é público. No debe pasar porque te los ha echado, ¿no? Sí, eso tiene que ver efectivamente que la cantidad que tienen allí o algún requerimiento, entonces, ¿no? De Salvador, pues, efectivamente. Eso es lo que realmente hay el procedimiento. Más incluso, o que decía en su momento, el proveedor, o que decía Marta, que decía su lugar. ¿Quieres comentar algo? A ver, eu a favor. Os informes están claros. Algo que máis nos choca que para facer un procedimento deste tipo para un camiño pexa que botar 8 anos para ao final acabar dicindo que é público. Vai haber outro punto de orden do día que vai tratar outro tema similar que tamén vai pasar unha pila de tempo para acabar investigando a titularidade do camiño. Eu creo que habría que buscar a forma, aquí hai tempo, aquí xa fai do ano 2018 que se presentaron unha moción para empezar a facer un traballo sobre investigación e facer un inventario de camiños públicos e
pasaron moitos exercicios económicos e non se fixo nada. Creo que había que empezar a tomar unha decisión e empezar a traballar sobre eso, porque para acabar dando máis seguridade xurídica a este tipo de enfrentamentos moitas veces entre os veciños que non é necesario. Entón, sei que leva tempo, pero agora acabamos de perder desde o ano 2018 que deu a pleno. Estamos no 2026, pasaron 8 anos. Son 8 anos que en todo ese tempo xa se podía facer un camiño andado que non se fai. Este completamente arriba a construir bastante diferencias, por exemplo, no otro nombre que o que vai despois de Vigo, pues, un total. Outros a favor. Hai certos camiños agora polo problema de carreteras, de coches e tal, certos camiños que existen e que eran públicos e xa non aparecen por ningún lado. Nun momento que alguén denuncie ou tal, pues vamos que tal, botar un montón de tempo. E iso é unha culpa. Vamos a ver, tampouco os bota culpa nosotros solo, que dicir, os que viñamos atrás como outros camiños que estou dicindo tamén é culpa nosa, é dicir, vamos deixando pasar camiños que van cerrando os veciños porque lles apetece ou porque lles dá gana, porque pois igual non pasa naide por ali X tempo, que antes pasaban continuamente e van quedando aí. Entonces vaise perdendo unhas propiedades que son do Concello e a parte de ser do Concello tamén son de todos os veciños e a propia ser un veciño deles. Más rápido que mellor para os outros, para os que están traballando aquí no Concello, moito máis rápido, moito máis fiado no inventario de camiño. Entón, votos a favor, vemos que estamos a medidas e xa digamos aprobado por unanimidade. efectivamente. O seguinte é o precio da aprobación secuencial do expediente de investigación de editorial dun camiño en Vigo. De Guadalajara, que agora está aí de cambio. Explicación circunstancial, tamén hubo aquí en Malta non tinha moi claro, hubo unha sentencia judicial que como testigo, xa testificamos ali, e efectivamente o propio juez dice que se tardou moito en acabar en sacar o certificado final do informe técnico, non sei que cando levou 8 anos, levou 3. Pero creo que o certificado, non, menos de 3. Eu creo que ainda o certificado que sacaron o Concello, este caso concretamente, iba a igual a xudar, porque a outra parte iba a xudar. Además, había actas notariales. Pero que non estamos de acordo dela porque efectivamente a persona para o outro lado indicou a súa documentación e toda tal. E a outra persona empeñada en que sí, era un acto notarial, non o notario, teóricamente era fe. Ese é o que digo. Ese é, efectivamente. É que en moitos casos destes logo levamos a que algún veciño teña que gastar dinheiro nun camiño que é público, que non tiña que defender ao Concello, non. Pero bueno. Sí, porque estamos falando de que estamos cerrando, non? Pero eso é outro tema. Pero según que se cerra, porque aquí parece que viérase concretamente donde se verá máis claridade o famoso rol americano, donde se efectivamente viese sin vegetación, donde se lo trazaba perfectamente, sin vegetación, e unha das preguntas que me fixeron meu pai, me recordo perfectamente se eu conocía o camiño de antes, e dixen que sí, que a carretera agora non era o camiño original, eso diose despois, o camiño original era por outro lado, porque eu acordo má vez, porque se tenemos unha obra que tiñamos os antigos por eso se mide. Entón, unha pregunta do testigo, como era? Si eu conocía efectivamente a finca que todos me dijeron que conocía, non sei se isto aquel era famo de ver, pero que se conocía que se pasaba por aquí. Pois, bueno, pasamos a votación, sin dúbida. Votos a favor? Ok. Aprobación se procede da modificación da ordenanza número 39 reguladora da autovía. A Diputación. Se comentou que era un párrafo, que exclusivamente eu creo que xa veo. Ningún párrafo, era Para aclarar. Sí, para aclarar. Era algo moi concreto e determinado para concretar esa para concretar unha fase. Non sei se queres comentar algo.
Bueno, Donde dice hasta 95%, Que sea es decir, el 95%. el 95%, que sea el 95%, porque si cada lugar Sí. hay interpretaciones, entonces quieren algo que acote. ¿Vale? Simplemente, además, el cambio fue propuesto por el Servicio de Recaudación de la Diputación, ¿vale? Entonces es como nos han dicho ellos, hasta el 95, o sea, donde dice cuando menos hasta el 95, debe decir el 95, el 75 y el 80, ¿vale? Pero hay que hacer la tramitación exactamente igual, lo publicamos en el boletín y periodo de información. Bueno, podemos hacer votos a favor. Queda aprobado por unanimidad. O sexto é dar conta da aprobación da oferta de emprego público para o ano 2026. Si, son dúas partes que había efectivamente xa sacadas. Unha era a cosa que xa habíamos comentado, César, Pilar e Rafael, fixose un pequeno copy e tal, pero bueno, había que sacar a plaza xa para poñer rigor. É unha máis de axuda aquí que temos comentado moitas veces, tanto vos como nós, de que aquí unha oficina facía falta alguén para axudar. Depois chegamos, bueno, fixose de acordo da mesa de negociación. A mesa de negociación efectivamente están de acordo en sacar esas plazas, de ir sacando paulatinamente para que o Concello non se resinta e non se vese perjudicada, de ir sacando de dúas semanas. Hai o informe xurídico de intervención que precede antes de ver, e todos máis ou menos que siguen, están de acordo en ir sacando as plazas de dúas semanas. A que vai ser por oposición libre. E a mesa de negociación, se chegamos a un acordo todos, que seña así. Si me permite, espera, que nos acorda, pero gustaría que só unha pequena reflexión, se pode ser, para o momento de que, bueno, o Concello non se resita, que se dan as plazas de 2 en 2, eu vexo prioridades no Concello, como pode ver calquera. Eu vexo, nosotros vamos dos robos, ese Concello non ten personal de limpieza, ten personal de limpieza dos colegios públicos e tal, deste edificio, da escola de música, do auditorio, da biblioteca. Vexo prioritaria, de verdad, unha persona de limpieza que atende os edificios públicos, además que é moi necesaria. Falaba de que houve unha mesa de negociación, non sei que eu non viña acta, non sei que sindicatos viñeron, non sei que se convocaron a todos. Sí, menos o GTV o Viñeron todos? CIGA, a Comisión, CSIC E comisión sobre a O tema este de, para nas palabras das subvencións, o tema de personal. Temos un plan que resurge. En vez de contratar o personal, que nos dan cartos, pagamos os sueldos do arquitecto e do administrativo. Desde por aí tamén se pode contratar o personal a través desas subvencións, en vez de pagar o que xa temos. Digo, pois, por exemplo, para que estes informes non tarden tanto, unha personal administrativo que apoie tamén a todo este servicio. Bueno, na mesa de negociación, polo que teño entendido, si someramente, non vou profundizar, si alguna que se que houve, por exemplo, pois do SAT, ou a Policía Local, os profesores da Escola de Música, hai un escrito no Concello dunha persona, dun traballador, que non está de acordo coa súa remuneración e co seu traballo, é dicir, algo obvio, non é nada. E por iso me gusta fazer esta reflexión aquí neste punto, porque parece ben que se convocan estas dos plazas, pero a mí personalmente parece prioritaria un personal de limpieza para os edificios públicos. Unha maneira esa salida. O que dicías tú das personas que efectivamente aquí na mesa de negociación explicouse e resultada, querían, falose con ele esas plazas, ou de anarquía con personal, que o MAC, batía os puestos, ou da escola de música, explicouse claramente o proceso que había, non era como realmente se dicían, explicouse claramente como é o procedimento. Non há ningún de nós, non é de legalidade, que debemos reconocer que é así, a negociación que é así, que non diseñar unha plaza, pero podemos crear unha plaza nova. Hai plazas de tres... Pero jubilouse xente, non? Que jubilouse. Sí, no, pero, por exemplo, en outros puestos estamos falando de un concello. Sí, sí. Que se me olvidaba tamén, convocamos a plaza do seu administrativo e de conserje. Interesa moito a plaza de conserje as funcións que vai a ter, porque isto é moi importante. Conserje para demostrar non. Porque hasta imprimí unha que teño por aquí que busquei das funcións que ten o conserje, o horario que ten, todo isto é importante, moi importante. O horario de Laita, para que elaborar vai ter que pôr como mínimo o que ten o colegio. Ese é o mínimo. O horario que ten o colegio. Perfecto. Hombre, yo... Pero bueno, ainda non dá de enseñar, Non dá de enseñar, ni falar, pero ni bueno, gusta meter esta reflexión porque
Despois pasan cousas, claro. Claro, pero eso xa está claro que vai ser así. Pero bueno, estamos falando de que teño los papeles, que sacalo, e que se van a Hai outros modelos por aí, eu vin ese fotografía, era deste ano de maio, vino no boletín da Coruña. Cando se saca a oferta, verase, pois bébela e aparecerle valorable tamén. Sí, claro, sí, no, sí, hai que negociar, claro, a comisión de negociación que se está negociando. Me gustaría saber se isto vai acompañado tamén dunha actualización, unha reforma da RPT, e tamén van descritas as plazas e o que van a facer cada unha delas. A RPT se comentou aquí na mesa de negociación, xa se localizou a empresa, tres máis ben agora xa, que nos den precio, presupuesto, forma de negociación, estudios que van a facer, tomar a elaboración, antes de designar según o precio, xa que sacar un maior, un menor, pode ser que pero xa está en marcha. E xa se comentou tamén na comisión que dice, bueno, aquí no documentación que se nos deu, que vista os seguintes antecedentes, visto o acordo da mesa de negociación, visto o informe xurídico, visto o resultado, pues estaría ben que se nos fixera chegar tamén para tamén poder ter nós coñecemento do que se falou na mesa de negociación. Non sei, tamén vai acabar con o azo, non sei como é, pero las comisiones no se pudo, no hubiera tenido ningún problema en meter el acta de la mesa, pero en ese momento no estaba elaborada, pero no estaba firmada por los sindicatos. Entonces, como tiene que ser firma electrónica, no lo podemos mandar de manera simultánea, tiene que ser uno, otro y otro. Entonces, no la teníamos firmada en ese momento. En el momento en que esté tal, no hay ningún problema, se os manda por correo electrónico. Sí, tú me echar eso y vamos a dar. Pero se puede. Yo voy a decir nada por eso. No, falta aquí, me parece. Falta uno. Porque así que... Falta uno porque no. Ah, no, claro, tampoco he necesitado. Sí. No, yo sé que no llega ahí. La intervención de comisiones, que quería que constara en acta una... Vale. Sétimo, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para instar que a protección de luego a reparación e mantenimiento de residuos da súa propiedade. É a moción que trouxe todos estes anos, eliminando pois a carretera dos picos, temos o acordo, a Cazola que tamén, e eliminar a Figueiras porque hai un principio de acordo tamén para arreglar ese tramo, non? Comentaba Meloi que me faltaba unha, que era de máxima... Sí, é unha que... A hora de eliminar, debín eliminar o párrafo, porque as tiña todas, entonces... Non vai a San Andrés por Vilamor, que vai de... Aquí ven a LU a 3107, que se vai por Vilamor de Villade, e pois hai outra que vai por máxima... que ven sendo a... Sí. A LUP 3105. Me digas, claro, si te ves por Claro. É a que vai a San Andrés, a... Sí. Ahora xa. O eliminar os tramos que a Santísima Diputación tuvo a ver arreglar, pois o mellor de incorporar esas tramas. A verdade é que, ainda que o estado das vías de xeral e mal, sí que nos preocupa, unha vez máis, o da carretera de Santa María Maior. Pedimos outra vez máis, esta vez a Carmela, antes con Tomé, fixémoslo varias veces que non recibira, e a verdade é que si poden, gustaríamos que intercederá un pouco para que nos reciba a presidenta e saber un pouco de primeira man cal é o estado de execución desa vía, non? O que pensa facer con esa vía, porque sí que é certo que provocar bastantes daños e a verdade é que non hai que darlle unha solución, e a solución pois nos en todo momento, tanto cando estaba Tomé como agora con Carmela, sempre le trasladamos nas nosas peticións que dentro das posibilidades do Concello faríamos todo o posible para axudar na execución ou no que fixera falta, pero sí que é certo que nos gustaría saber cal era a proxección, non? Cando contaban por lo menos arreglar ou dar traslado pois de tal, de feito na mesa que eu aquí, bueno, onde nos juntamos un pouco todos, pois tampouco
xa sei que non era un momento ideal para que ao mellor estivese alguén da Diputación, porque era un momento, pues, digamos, complicado naquel instante, sí. Entonces, pero bueno, sí que é certo que os compromisos que se derivaron de esa reunión se están facendo por parte dos interesados, dos que provocaron danos na parroquia e nos viales. Entón, por outro lado, gustaríamos tamén contar coa Diputación para poder poñer fin ao problema dese vial, para sumar, quero dicir, aquí estaba Isidro Otero, estaba Norvento e estaba a Xunta, todos eles dentro das súas medidas e as súas posibilidades, pois está aportando o seu gran de area á solución. O que está claro é que, como se dixo en algún momento, pois a auga vai para baixo, para arriba non vai. Entón, o problema ao final acaba recaendo en esa vía. E nada máis, non teño decir nada. Vamos a ver, estou de acordo con eso. Creo que pola nosa parte vamos intentar que, bueno, estou totalmente de acordo en que hai que recibir os alcaldes señor de un lado ou señor de outro, totalmente de acordo. De eso vamos tratar que seña así, e aparte tamén vamos tratar de que se mellore esa situación. Pero, é dicir, me comentas de que están procurando mellorar tal. máis abaixo da casa, na casa de non hai problema ese da casa, pois o último temporal que veu na carretera, é dicir, se non pasas as casas onde está a panadería, baixas para baixo e ao subir para arriba, non me acordo como chamar, que vas que colles a mão izquierda, a carretera que colles a mão izquierda. Dali había unha inundación, é dicir, aquela auga non é un tema da Diputación, sí. Pero isto non fai moito que ocorreu, que fun eu chamano e fun velo. Nadaban os patos, e eu puxeme pingando. Por iso quero dicir que se está buscando solucións, hai que ir buscándolas, que non é dicir. Eu entendo que a Diputación ten que expoñer a súa parte, teñen que poñer todos a súa parte, pero aquí creo que hai unha lucha, dicir, de todos, dos dun lado e de outros, e por a lucha dun lado e de outros pasa o que está pasando ese vecino, porque eu garantizo unha cousa: se onde está ese vecino houbera 50 vecinos, a Diputación, a Xunta e todos que lles corresponde en tema político ibanse a pelear por arreglar. Pero como tal, pobre do veciño aquel, importañe. Digo así sinceramente, a Diputación, a Xunta e a que enseña importa en tres narices. Porque é triste que teñas na túa casa, que vais a auga, que che suba para arriba todo, vas facer as necesidades, ala para arriba. Estás cociñando, ala para arriba. Hombre, isto non é, isto levamos xa anos. Porque estiven varias veces allí cando foi a de... Isto levamos anos. Explícolle o de por que se acumulou ali auga e porque estaba xusto me coincide ter unha reunión cos veciños que non era soí obviamente e con razón cando eses días foron días de choiva e intentouse meter un tubo para que drenara a auga e fora hacia baixo. Cando personou salí a empresa de mantenimento da Diputación, que era o Isidro, e intentou meter o tubo e nese momento a través de unha denuncia chegou a Auga de Galicia dicindo que se iba a canalizar a auga hacia un regato e que non podía meter o tubo. Entón o tubo quedou sin meter porque ante unha denuncia hai que paralizar a actuación e despois, unha semana despois, creo que foi, se non me equivoco, porque además estaba Patricia conmigo ese día, fixose unha actuación ali que é un parche, non é a solución, pero sí que é certo que a auga
aplanou allí, había que darle salida, a única salida era hacer ese tubo que estaba obstruído e meter outro novo para poder evacuar a auga, e ante esa paralización pues non se pudo facer, e despois sigue Costenata quiso ser despois claro, sí, sigue Costenata ese trozo, pero que, a ver, o pobre do axente chegou ali e dixo é que me avisaron de que salía agua turbia no embalse. A ver, leva 5 días chovendo, a auga turbia no embalse ten que salir, vamos, é que non é de isto. Entonces, claro, despois él mismo reconoceu que había tan pronto vido que se estaba metendo o tubo que era unha denuncia que tuvo que presentarse. Pero bueno, en principio, pues... Eso son condiciones de esto, nosotros somos humanos claro. que queremos que se arregle esta Sí, solución, aquí parece que que nadie quere que se arregle esto, e aquí eu entendo o enfado dos veciños e así yo lo trasladé, que parece que nadie quere que se arregle esto, todos queremos que se arregle, pero que nadie ten a capacidade de decir isto é así. Eu creo que o problema, é dicir, vamos a ver, os que menos culpa temos, digo así, igual somos os que estamos aquí. Xa, pero igual colaboramos en algo sin querer, ou, bueno, como seña, en algo, e claro, pois que eu digo, pois mira, o PP que tal que fai de isto, e o outro dice, mira, o PSOE que fai de isto, o que temos que facer, o que temos que partir, os que estamos aquí, é mirar por este veciño, que, volvo a decir, se houbera 50 veciños, sí, que digo eu que estaba solucionado fai moito tempo. Que non consten alta que a multa que lle viña sacamos. Teño moita destinación de bomberos que hai que ter cuidado, que a veces echamos dentro de unha historia destas, están cobrando, cuidado. Sí, por los árboles, por árboles, por, ¿qué más hay? Derrumbe de carretera, ¿qué hay? Ocupaciones, cuidado. Pero vamos a ver unha cosa, a ti che parece normal, o primeiro que tíamos que facer nosotros, todos, sin llevar a multa, é revirarnos contra quen houbera que revirarse, os daqui, porque como pode vir unha multa a unha persona que lle estamos provocando nosotros, inundando a casa, pero é de vergonza. É de vergonza. Pero quero dicir, non falo solo da multa. O que está ocurrindo para que viña esa multa, se houbera 50 veciños, digo cheo que non ocurría. Yo creo que se lleva, como son dos compañeros, también si el día que nos echan atrás y que decir con nosotros, tampoco me va a problema, no creo que nadie no ningún problema, es decir, que si nos echaba a cargar para hablar de ese tema, pues ya por parte de nosotros, y lo de gobierno, creo que esto es un problema... Nosotros propio como PSOE. Eu non teño ningún... Vamos a ver, explico. Eu non quero dicir que cheguemos ali nós que somos os que vamos a cargar. No, a ver, nosotros pedimos videos para falar con ela, e que en ese momento, oye, que se quere poner ese tema, podes invitar ao PSOE e ao Bloque que veñan en ese momento. Explico a negociación de ponernos aliados muchísimo. Nosotros temos pedido unha entrevista tamén con ese tema, pero eu non teño ningún problema en acompañar a que se faiga a reunión en conxunto, porque eu creo que o PSOE, que supoño que tamén o Bloque, que todo o mundo está en interés que se día solución a ese tema. Eu creo, e non teño, eu non sei que non teño ningún problema. Ningún. Ruth, eso non me dixe nunca nada. Vivir estos aspectos. No, a verdade é que sí, eu na última... Non sei que solución e outra hablando de outro problema. Non me poido estar peleando con nosotros por la situación, por un problema que ten un veciño, porque é moi bueno. Sí, eso é verdad. E esa última reunión demostrei un enfado porque empezaba a votar con balouso, cada un por seu lado. ¿Sabes? O sea, un pa un lado, outro pa outro. Entonces, a ver, si creamos unha mesa de traballo para encontrar solucións e tú empezas a decir é que o problema é teu, é que o problema é dali, é que o problema é do outro lado. A ver, cada un ten que asumir a súa parte de culpa e darlle pa diante.
A ver, na última reunión que eu asistí, o que se pedía era unha mesa que tuveran sentadas todas as partes. Sí. De momento só se está pedindo eso, para por chegar a unha solución. Sí. Antes Modesto dicía que se fueran 50 vecinos afectados, tal. Eu digo, se fora noutra zona máis concurrida aquí no centro do Sí, Porto, tamén. ou nunha carretera tal, tamén sabíamos. Sí. Entonces, sí. Eu teño miñero de É o mellor, pasaron 8 anos. é o mellor doutorado, levamos aquí canto tempo levamos esperando por isto. E hai- a Diputación sabe como sai que pecharse aí un E día. hai unha cousa que É verdade. Sí, bueno. E hai Pero unha as ideas, isto é moi pro, E hai unha cousa clara. É dicir, o presidente anterior non porque marchara, que eu tuve un enfrentamiento moi gordo con él antes de que se falara todo o que despois se falou, que surgiu. Para min foi moi impresentable. Pero sin o que pasou despois, naquele momento que saben os meus compañeros. Eu creo que non pode sí, ser. chegar a chamarle impresentable, pero a min a verdade que o día que nos mandou chamar a un técnico e que o técnico non, o sea, nos miramos de varios escritos pedíndolle unha cita, contando o problema e toda a historia. E logo manda chamar a un técnico que o señor non sabía nada, porque además estaba e digo, pero entonces é casi peor que non chame nadie, sabes? Porque que te chame a alguén dicindo, mire, chamo de parte do presidente da Diputación, cal é o problema? E que teñes que volver a explicarme de novo, cal é o problema? Además, o problema A mí eso... Debe pena por él, porque Porque sería que era... É algo que non sabía de mí, cuando me mira, perdona, non te quero ofender, non sabe que lógicamente, eu escoitome nada, tampouco non quise dicirle nada, pero agora non te quero nada. Claro. Bueno, entonces... Bueno, eso. Incluímos a carretera esa que me faltou. Sí, queria comentar outra cousa. Fora deste tema que estamos falando agora. Pídese arranxo das estradas de estación que pasan polo Concello, pero, a ver, as carreteras sí. É dicir, a que vai a Cadavedo, é dicir, non chega ao Alto Fiouco, acaba só o termo municipal de Mondoñedo, o tramo que sigue para Cadavedo tamén está en boas condicións. Tamén. Que amañen tamén. Non sei se se entende así na moción. Eu tengo que sí. É para que se faga todo, non Sí, só claro. que a... Tocando por ser Perfectamente. Sí, LP, tende que ser toda LP. E depois hai outra vía que non sei agora como está exactamente, pero a ver, a que vai de Estelo a Lincos Fiñacao non teña moita falta. Espera a ir para... Eu creo que sí, tamén é da Diputación. Acabas arrancas a meta. Sí. Sí, no, sí, que o viaje, que ademais me requén ir por aquí. Pero non... Eu teño apuntado cada unha, o sea, eu sei como lo hago, de aquí para aquí, paso por aí, os vecinos... Compramos de Estelo, porque a de Estelo sí que meterá unha reposición de cierre. Algo fixeron este. Algo fixeron. Pero digo, despois, porque se hai además, pues sí que se me colou, Pero eu creo que a mañana os cachos de Mondoñedo, unhas partes en os cachos de Mondoñedo. Comprobe. Un é onde estamos para os canadienses, Sí, e a Bertalí. ese sí que o pedíramos, sí que se arreglara. Mais onde vive o fillo do Aquilino Bruno, na carretera general, que sempre se inundaba, que limpiaron a Tajea, que será a propia. Sí, aí Estelo sabe moito para a asociación. Eu sei que no noso concello sí que se fixeron melloras, porque además se pediron que había problemas aí, exactamente, nos pasos canadienses. Pero que está dicindo mal. Pero non sei se ha seguido. Algo de razón ten, pero aquí mirade como está escrito, porque concretamente que se fixo ora o Irán Lorenzana, o cacho de Lorenzana está perfecto, Sí. e o cacho de aquí quedou así. Non fai falta que o conte tampouco. Non fai falta que o conte, que non te conte nada, porque é mellor a boa sintonía. O sea, que quer decir que o cacho da aglomerado que lle correspondía a Mondoñedo levou unos Lourenzana. Home. Votamos primeira moción. Votamos primeira moción. Votos a favor? Con las dos correcciones, ¿no? Sí. En aprobar la unanimidad, sí, con las correcciones. É que nos devolve a Lourenzana o cacho da aglomerado que leva... De máximo. Otavo.
Declaración institucional en apoio aos traballadores por reconocemento do programa de biodiversidade para as persoas do programa de conservación de Estado. Isto Tienen a él, Ah, o sea sí, que sí, sí, ellos tienen todo, tienen toda la documentación y no sé lo que quieren variar y lo que... Si no, en la ejecución tachamos todo esto, ponemos declaraciones institucionales. Firmamos, hay que firmar o no falta. Sí, vale, ¿Como pero... declaración o como moción? No, como declaración, claro, elimina moción y como declaración A ver, institucional. aquí no, en tuyo con declaración Sí, institucional. sí. Pasoche a el Word, la original, y después firmamos. Vale. Que tenía ella como declaración, firmamos. Vale, Perfecto. elimina todo eso. Tal, y eso. Vale. Por unanimidad, entonces. ¿Sí? Sí. Bueno, no sé si vamos a volver a pasar, la verdad que... Sí. Pero se la dejo yo aquí. Yo creo que sí. No, que No. no pasé las preguntas de lo que soy, pero a la declaración no. Pasamos a preguntas. Decretos. Ese decreto, del 56 al 142, damos cuenta. Sigamos. Os rogos. Os primeiros rogos de preguntas, as primeiras preguntas que entraron foron a do voto. A primeira pregunta, como vas preventivo para a organización do mercado medieval para este ano? Pois debo entrar correctamente, non? Son maior, como todos somos, se se preparado, se maior. Vai o Concello convocar o tecido asociativo para a súa colaboración da organización e desenvolvemento do mercado? Non temos ningún tipo de problema en avisamos. O que sí gustaría aclarar a que entendemos por tecido asociativo. Se é unha comisión, como se dixo o ano pasado, a ir pedindo por os locales, tal, eu creo que se se fai así, creo que é necesario que se non se pide se avise para que non nos pase o que nos pasou ano pasado, non só a mí, sino a parte de vos tamén, que a moita xente non lles gustou que por un lado se lles diga que é para colaborar co mercado medieval e que despois, por outro lado, que cando se monta o custo tal, que paguen a mellores. Iso aí foi donde hubo que llama Pedro, un pequeno descalabro donde a xente nos chamou moita atención e creo que algún de vos tamén nos diría creemos. A ver, o texido asociativo de forma genérica. É dicir, porque se fai unha reunión ou convocatoria como que fixo aquí o ano pasado, que se convoca todo, que se unha convocatoria aberta, que veña o que queira vir, o que queira colaborar, ou que queira... E depois aí xa se tomarán as decisións que haxa que tomar entre todos, aclarar as cousas, non sei se as contas están xa cerradas, e todo iso do ano pasado. Yo creo que sí. Todo cerrado. Falar sobre o tema, a ver, non proba de pleno hasta finales de mes de xullo, e xa a continuación xa vai. Está aberto xa a inscripción do mercado, A sí. inscripción do mercado está aberta. Bueno, a ver se o día Preparativos hai. o día 1, a ver se a inscripción do mercado está aprobada e Preparativos se encargado de procesar, incluso hoxe xa falei con un concerto na catedral no claustro, totalmente gratuito, bueno, varias cousas e por aí xa cartel da cena, asociación para facer o terreno, o cartel sí que consiguió. tamén, E prácticamente as tazas tamén xa están en marcha. Dareme un pouco aquí colaborar un pouco, porque colaboramos os de sempre. Dos que estábamos aquí todos colaboramos os de sempre. Bueno, pero hai que ter... Doblemente. A los que estaban aquí colaboraron mercado a mitad, máis de mitad cerca. Hai que insistir. Os únicos que eu sí que colaboro con o mercado por menos. A segunda pregunta é como valora o goberno os resultados das labores de mantenimento da Procuradoría Xudicial da Guerra. Ben, estamos máis ou menos conformes, non que a rapidez que tal, pero sí, conformes con un sistema que vamos apropiar. Vais a repetir a experiencia noutra zona de ciudad? Pode ser que sí, depende da situación, pero pode ser. A ver, non quero entrar en paciencia, pero a ver, resultou bastante polémico, moitas veces ao final o que se sente máis señalado, o mellor é o dono dos cabalos, non se trata de iso. Non, Se lle deu permiso, non, que permiso foi unha propia... pero eu creo que le dá máis traballo eso, que o fan un momento. Sí, pero creo Non que... sei máis que non quedara ben, eu dixo. Porque ahora vamos a ligar outra vez e outra vez está No, eso. fai de día dos dos por varios sitios e vou estar como está. En estes momentos é unha velocidade... Que non pasen
pisa no, non Se foi unha prova que se despois hai que facer foi pero ao final Que acabou non gozando ele, non? dá máis traballo eso a zona porque él realmente se deixa atrás esta prova, pero la tenemos de alta porque quiero que nos da resultado en 2 días. Non ya sabes, porque cuando supimos de alta, non? Que realmente se chega a ser como contaba, pues sí, pues podría ser unha boa experiencia. A verdade que sí, pero Vale, de todas formas, dicir un pouco Sí, no sí. sitio onde é, no sitio onde é, que se utilice un ganado para limpiar ese terreno. Pero bueno, igual son o único, ustedes son os que gobernan, e sigan facendo donde queiran. Eu darei a miña opinión, porque me parece un pouco, bueno, pero bueno. Poden aí ao lado facer unha experiencia, tamén aí ao lado da Iglesia Nova, poden tamén se queren facer no cementerio, poden onde queiran. Pero se o seu traballo do Concello cos locales que ten en limpieza, se esa é a maneira de limpiar, pois de pena. a pregunta tercera, ¿en qué condiciones de mantenimiento operativo se atopa o parque de maquinaria que están en perfecto estado, revisos individuos, digo porque moitas veces xa teñen os seus anos, o mellor non xa queda obsoleta ou xa queda... En estos momentos, están todos perfectos. En estos momentos, yo como ya habría un motor o a esa hora pinchada, pero está todo. O Concello dispón ao longo de toda a persoal cualificada suficiente para darle uso real continuado a toda a maquinaria que proyecta. Sí, excepto que hai, por exemplo, 2 meses e medio, 3 meses, onde falta personal, que son os que se collen por contratos, esas personas normalmente pídense pues tractoristas, entonces xa ten que ter unha experiencia de tractor, ou se colle outra persona específica como bombero, pues efectivamente no parque do coche de bomberos xa ten que ter súa especialidade e todo así. E se hai un que por alguna circunstancia haxa que levarlo a un puesto determinado algo así, para eso está efectivamente a empresa encargada de enseñarle todo o que hai que enseñar. É o que se suele hacer. O robo 1, que confirma poñer en valor o Pazo de San Isidro, declarado ben de interés cultural en 2018 como categoría de monumento, o Grupo Municipal do BNG pide que o Concello condicione o camiño público que dá acceso ao edificio que, tendo en conta a normativa de patrimonio, que busque forma de financiamento para instalar un alumeado ornamental que realce o inmóvel. Sí, cando fala de camiño público refírese, vou a poñer nombres para que nos entendamos, o treito que vai dende a Casa de Vitorina ata o Campo de Burgos. Vale. É máis por su caso que hai todo que é o acceso, todo que é público, todo que é o entorno do Pazo, que sea rei. Vale. Porque non é só para dar... Sí, no, servicio ao Pazo, que tamén é para dar servicio ao Pazo. xa temos un problema nese caso, xa temos un problema nese caso. Ese camiño non é público, é privativo. ¿Vale? De feito, está pendiente de un informe da arquitecta técnica donde diga que ese camiño non aparece como camiño público porque é un camiño de acceso ao Pazo. Antes, o Pazo, todas aquelas casas eran do predio do Pazo e todos eses camiños eran camiños do Pazo. Si é certo que nin os de Aguiar nin os que compraron despois sempre se chegou a un acordo cos de Aguiar de que os camiños mantiveran o uso que se les daba, é dicir, que en ningún momento se puderan cerrar os camiños. Ese camiño nos intentamos, de feito temos un trozo expropiado porque tamén pensamos que o camiño era público hasta que despois apareceu a documentación donde o camiño non era público porque é toda unha finca indivisa. Todo aquilo é unha finca que ten un propietario, non é camiño. Si ben é certo que tanto ahora mismo están en reparto das herencias e dos trozos que lle corresponden a cada un. Por iso necesitan un informe da arquitecta técnica dicindo que aquel camiño non é un camiño público, sino que é parte de unha parcela que é de uso privativo. É certo que eles, dentro da súa colaboración, dicen que unha vez que teñan repartido non teñen, porque o noso interés sempre foi arraixar ese feito de camiño e de feito
eu falara co anterior aparejador para preguntarle como fixeran para arreglar o que hai arreglado, porque é certo que ese camiño está de cemento. E o aparejador naquele momento dixeme aos secretarios interventores daquela non pedían titularidade, fixose unha cesión de uso para o arranxo e fizemos un documento e arranxouse porque daba servicio a todas as casas. É certo que necesita un arranxo e que os veciños dali así os solicitaron, pero claro, primeiro temos que empezar a casa por abaixo, é dicir, unha vez que cada un sepa a que parte lle corresponde a cada un, pois a mí trasládame, porque además eles teñen un abogado que é o que fala en nome de todos, co que xa nos reunimos varias veces aquí, e que tamén os propietarios do Pazo tamén se reuniron con él e o teñen en boa estima, e a hora de tanto os problemas, e xa lle contesto tamén a unha pregunta que fai sobre o estado, sobre o informe técnico da arquitecta, porque todo iso está na propiedade deles, unha propiedade privada. Entón, é certo que eles nos trasladan que non están de acordo con esa situación, que probablemente no momento que solucionen os problemas da repartición da herencia e teñen todas as parcelas milimetradas, que teñen un posible comprador para o campo de bolos, que é o vecino, e que sempre, en todos os acordos que adoptan nas ventas, queren deixar constancia que os camiños que se abriron para uso do público non se cerren. É dicir, que sigan sendo camiños que podan dar servicio tanto aos prados como ás casas, independentemente que estean dentro das fincas que eles teñen, non? E en concreto con este camiño el dixo que non tiña ningún problema, porque esa parcela que ademais que lle quedaba a súa señora, e que non tiña ningún problema unha vez que tuveran todo arreglado, arreglar o sea, ceder o trozo de camiño para que pudera ser un camiño público, ¿no? Que a súa idea é esa, que sempre día servicio pues, ao que debe, porque todo iso antes eran as casas dos que servían ao Pazo. Entón era todo a mesma parcela, por decirlo de alguma maneira. Pero sí que é certo que necesitan dividir de alguma maneira, porque teñen aí un problema, logo teñen outro problema tamén aí con outra finca. Entonces, no momento que se consiga, pois que todo esteña claro, que cada propietario teña... Non é fácil, porque ele me dixo, porque aparte de que ese camiño sexa público ou non, como van a división de mesuras, cada un ten a súa parte, teñen que, estou me explicando ali, nadie quere menos ni máis. Entonces, que bueno, que había familiares que estaban moi a prol de decir, bueno, pues repartimos como seña, pero repartimos, e había outros que querían ir máis homilínicos. Entonces, vai por aí. E que si é certo que hai tamén en que molestan, estou referindo-me aos propietarios de Caos Garriás, as edificacións que hai ali, que o puxeron no seu posicionamento, nos reunimos con todas as partes, e, bueno, a intención é que se eliminen este tipo de estructuras de ley. Pero claro, necesitan saber quen é o propietario primeiro de todas maneiras, os do Pazo levaron os xulgado tamén por o campo de Buenos Aires. Entonces estaban bastante molestos co tema. De feito, cando os chamei para dicir, non, quería falar con vostedes sobre o campo de bolos e sobre tal, a primeira contestación non foi moi bon, pero bueno, despois falando e tal, chegamos aí a un entendimiento. Pero bueno, non é público ese campo. É público o trociño que hai diante do Pazo. Un trociño que aparece. Pero non está. Vale, está. No, pues si queréis algo, no teño máis, no.
pregunta é que a arquitecta dos servicios técnicos máis que explicamos Ahora queda o barro de Sendeira, queda... A árbore de Sendeira está catalogada por a Xunta, xa. E está dentro dos árboles... Pasa que non está finalizado ni está... Nadie sabe que hai un árbol de Sendeira. A ver, o robo está claro, non? Sí, está claro. No, pues a verdade é moi claro, ¿no? Porque eu entendí que quería que se nombrara como árbol de Sendeira. No, pues le xa de eso. En contacto con Consellería para que este servicio de atención relacionados con a posta en valor e resalte do valor. Yo creo que, bueno, non sei se en algún caso en concreto hai algún tipo de modelo, pero... Que o que está ali pegado ao muro. Está subindo, non? Sí, La canela. É que había un que en su día mandaron un escrito para que cortar. Ese árbol non está protegido. Sí. Sí, no, pero antes de eso, antes de un sobre senlleiro, houbera que un escrito por parte... Protegido polo Consello de Medio Ambiente, Sí. Antes de eso, houbera un escrito por parte dos gobernos do Pazo que quería que se cortara, que estaba dañando un muro, non sei se é o mismo, por iso... Sí, é o mismo. É o mismo. É o mismo que despois estos... Todo tanto, a ver, eso é más tipo máis como un dinero Sí, que se sí, refiere, ¿no? sí. Además, na hora onde se declaran os árboles de Sendeira, Sí, aí veñen tamén contemplanse posibles axudas para ese tipo de posta en valor. bueno, a cosa xa é a mesma. Sobre o que está protestando como conclusión. No rol 3 exposiciones de motivos, eu estou con o vosso permiso, como que sempre contestamos a todas as preguntas e a todos os rolos, incluso fora de plazo. Esa reformular de outra maneira, porque que hai rogo, hai pregunta, hai decretos, entonces, se nos importa, a mí volver a pasar para o seguinte pleno, ou ben como o que si a exposición, pero si como pregunta ou como rogo, porque hai un pouco de despolanza de todo. E tampouco non teria problema, pero bueno, creo que é oportuno meteros. Pero logo, a ver, non entendí. Vai fora de plazo ou non está... É dicir, todas as preguntas e todos os rogos que presentaste en común sempre están fora de plazo. E eu, con criterio, contestos, porque non o vexo mal en contestar, con entregada fora de plazo. Sempre contestei, entonces queda tal como está, pero pendente para o seguinte pleno. No, es decir, pero no hay que reformular. No es un ruego. No es un ruego. Un ruego es una petición que hace la oposición al grupo de gobierno, que se acepta o no se acepta. En este caso en concreto lleva una exposición de motivos, lleva... Pues entonces hago una moción y ya está. Es que es una moción, no quería decirlo así claramente, pero realmente el texto es una moción, no es un ruego. Porque es un ruego mezclando preguntas, mezclando exposición de motivos, entonces un ruego no es así. Una moción, perfecto. Estoy totalmente de acuerdo. Creo que además es la forma correcta para presentar lo que se ha denominado como ruego. Vale, queda pendiente. Bueno, pasamos a... presentan las siguientes preguntas para que se haya contestado. ¿En qué se consiste el convenio que asignó el Concello de Mondoñedo con Orbeto que benefició a porta de enseñanza de Mondoñedo? Ainda non se firmou, simplemente aprobóse na Comisión de Guerra, efectivamente, bueno, ya se lo leí perfectamente. Eso, No está esa. No, Pero no tenía acceso a sus expedientes ese tipo de obra. Bueno, convenio sí. Vale, pero sabe que se... Pero que es una esperanza no se veía, el convenio por ahí. Entonces, bueno, es decir, no está firmado, también en eso pasa que hay que firmarnos. Ya está, efectivamente, aprobóse na Comisión de Goberno. Eso vai en beneficio precisamente do problema que estamos falando antes de todas as correntías, o primer tramo da regla de todo, que sería unha solución onde parte dos veciños xa viron os planos, os proxectos están de acordo, e desas correntías que ven toda na zona de Braña, na zona da regla de Santa María Mayor, Campo de Oso, eólicos, toda aquela zona. Deixamos a factura aos veciños? Como, perdón? Deixamos a factura aos veciños, así non se pode tomar un convenio. Que no momento paga un convenio para baixar a facturas. En vez de arreglar a carretera que eles mesmos utilizan. Sí, bueno, pero non é só arreglar a carretera, porque Bueno, é de aquí- aguas, aquí é o problema das aguas. Aquí me Aquí más deu- ben, aparte de arreglar a carretera, é o problema de aguas. Empezar a canalizar a auga en varios puntos
donde, bueno, resumente subín con el, con Norvento e con veciños, solucións que deron de Norvento, a conta que vino aquí, solucións que deron os veciños ben oportunas, e así, en eso basamos. O segundo, por que devolveu o Concello de Muñeira a subvención do plan de barrios? Non é que se devolvera, é que ao non ejecutarse ningún veciño, ningún ciudadano pide esa subvención, lógicamente non pode estar aí, ten que reclamarse e devolverla porque acaba o plazo e hai que devolver o dinheiro. Non obstante, eu fixen unhas chamadas e unhas gestións para que ese dinheiro que efectivamente se devolve, porque ningún veciño o pideu, para os casos, porque ese era en ese momento o plan de barrios, que intenten reinvertir en Mondoñedo. De unha maneira ou outra, a Consellería vai intentar reinvertir en Mondoñedo. Fora desto non é fácil cubrir. A terceira, na parroquia de Santa María Maior, concretamente en Os Cuberos, o Concello limpiou unhas taxeiras, pero agora están tapadas por pedra. Por que se taparon? Non se taparon. E que non se acabou de limpiar. Limpióse a 3/4 partes. E agora, esa zona hai que meterte en motobomba, porque cruza de unha zona a outra zona e hai que meter a motobomba con hilo para que limpie toda esa zona de René e quede totalmente limpio. Eso é porque é que o Concello vai limpiar este pazo, claro, sí, se está a crecer, o Concello de que se vai limpiar. No ruego sei que se acometa a obra de limpieza no cementario velho, sí, no cementario velho, aquí no aparcamiento, varios sitios onde está a acrecentar, eso, claro, gracias por avisar. Que se realice unha incidencia profunda no edificio da Escola Municipal, pues, totalmente de acuerdo. Digo isto porque hai uns días viñan uns chicos de Coruña, non sei se estuveron ali, entón, claro, non é que vayamos vindo dice que foron 100 personas ali, por eso es que ali teñen moita sociedade, os baños. Despois hai outra cosa que nos perdemos que, non sei, ou vamos a cambiar a zona de algo, ou penso mal, creo que hai un uso a maior de aulas, por alguma cosa como non sei, bueno. Iremos a investigar. Que se requiera ao propietario de vivienda de disposamiento 13 se acometa a labor de mantenimiento de edificios xa que caen cristales a robar. Os cristales non digo que sí ni que non, que paso por aí dos días, que efectivamente o edificio non está ben, eso estou totalmente de acordo, pero os cristales a robar sí que non se pode decir, porque eu realmente non me dou conta, porque eu creo que é que está ao lado da miña parente, que está prédica non pasa. Ese é de un señor de Vigo, vou conseguir o teléfono dele, porque non teño que clarita teno, porque no seu momento a miña pareja entraba e me dá polas paredes, clarita está un problema tal, pero algo que está lúcida, e pide que os modese, non creo que miña sobrinha Eva teno, podes reclamar a este señor de que en su día que presentar un proyecto, pero non creo. De todas formas, non é decir, eu tampouco sei se caen os cristales porque a mí non me caen. No, pero non vi na calle, a fachada, os cristales da fachada, eso non é dicir, se vamos a esperar para que nun momento lle caiga un paisano na cabeza, despois vamos chamar ao paisano. E o que estou dicindo, por eso, non vi na calle, pero eso non quere dicir que non te cae. Igual que na parte de atrás está crecendo, verdad? Esto estará aquí limpiado, evidentemente. Porque os vinos da casa de Cristo eu tamén vim de outra casa. Non é que fora por que xa foi antes desto, por ver clarita, a maneira que está pegada a mesa. É unha que a señora do gato nada que xa aparece. Sí, unha señora do gato. Tiña GPS, Bueno, iso puxeron, non o creo. Non, non tiña GPS. Non, mira, a persona... é fixo ben, e mira, dei os resultados. Sí, isto, a ver que me puxo a mí. Porque a mí mandou un mensaje. Non tiña, pero a mí dixo que efectivamente non a tiña. Que collera un parente incluso. Sí. Sí, un poquinho, non pasa. Permitideme que non diga nada. Pero un parente, vamos a deixalo así. Deixámoslo sin nada. Pero foi o puxo de noite, que para estas horas. E xa aprendeu que se levantamos a sesión.